O incremento de casos mantén en constante análise o Comité Clínico, órgano encargado de analizar a evolución da pandemia e asesorar o Goberno galego en canto ás medidas a tomar. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, asegura que, aínda que estamos ante unha nova onda, a vacinación da poboación galega está favorecendo que non teña un impacto tan forte na presión hospitalaria. A situación epidemiolóxica clarísimamente está empeorando nas últimas semanas. Non é igual, efectivamente, que hai un ano, porque o 94% dos galegos están con doble dose de vacina, e esta inmunización está detrás de que a situación hospitalaria, de momento, non estea agravada desde o punto de vista dos ingresos, tanto en UCI como en hospitalización en planta. Todo o mundo pode entender que non debemos actuar igual que se non estivésemos mayoritariamente vacinados, pero tamén todo o mundo entende que non podemos actuar igual que se non estuveramos no centro da sexta ola en Galicia. Por tanto, neste contexto de que estamos vacinados, e iso non dá unhas garantías, pero estamos con un incremento de novos casos sustanciales, nese contexto temos que seguir traballando, temos que seguir actuando con coa vixiancia precisa. Ante os días festivos que están por vir, con dous festivos na Ponte da Constitución, o presidente galego pide prudencia, enfocando tamén a analizar o escenario que se podería dar de cara ás datas de Nadal. A diferencia está nas interaccións que se produzan nos vindeiros días, en función do comportamento individual e colectivo. Nos vindeiros días, especialmente a Ponte, estaremos ante unha prospección máis razonable de que, a medida que avanza decembro, empezamos a baixar o número de novos contagios, ou, polo contrario, se as interaccións siguen, se intensifican e non controlamos esas interaccións, aínda seguiremos subindo durante as últimas semanas do Nadal. Por tanto, todo depende do que fagamos. Evidentemente, hai unha serie de incógnitas, como é o impacto das vacinas en maiores de 70, xa finalizada, o impacto das vacinas entre 60 e 69 anos, que empezamos xa, e o impacto das vacinas, se temos disponibilidade delas, a partir do 13-14 de Nadal, para os nenos entre 5 e 11 anos. A quinta onda da pandemia comezou a deixarnos cifras preocupantes nos últimos días na nosa contorna. As residencias de maiores, a pesar de contar ca dose de reforzo fronte a COVID, tamén se converteron nun foco de ataque do virus, aínda que de xeito máis leve. Esta semana, a residencia Irmáns Prieto rexistraba 3 casos activos a través de probas diagnósticas PCR. Para evitar que se produzan os problemas que se viviron nas outras ondas da pandemia, dende o Partido Socialista levaron de novo ao Parlamento unha iniciativa. Nela piden que se leve a cabo o traslado das persoas que resultaron positivas da COVID a residencias intermedias, para así facilitar o seu coidado e garantir a calidade de vida das persoas que están en bo estado de saúde. Pois, lóxicamente, nunha residencia de maiores tamén. Se tes unha enfermidade infectocontagiosa, teste que recuperar. Pois, neste caso, están as residencias intermedias para elo. Nos o que solicitamos a Xunta é que as usen. Non se ocuparon na súa totalidade. Ocupáronse en moitas ocasións o 50%. E as persoas permanecían nas propias residencias. Non só correndo risco de contagiar os seus compañeros e compañeras, senón, ademais, que os negativos, os que non se contagiaron, tiveron peor vida, porque tiveron que soportar restriccións moitísimo máis duras das que tenían que soportar, pois, se non houbera un gromo desas magnitudes, porque houve gromos moi duros, de moitos contagios. Entón, o poder absorber esas recomendacións dos especialistas é o que nós, o Partido Socialista, recollemos e levamos ao Parlamento para propoñer ao Goberno galego a nosa axuda. Lamentablemente, pois, non votou a favor nas reiteradas ocasións que o fixemos, e tamén solicitamos os datos, porque non temos a información clara, os datos dos falecementos por cada centro residencial, para saber, pois, que aconteceu, porque os propios centros residenciais reclaman saber, porque viviron situacións moi duras.
A Xunta de Galicia, o Goberno Central e os 22 concellos que participan este ano no reparto dos 10,2 millóns de euros dispoñibles para actuar nas áreas galegas de rehabilitación integral, asinaron os correspondentes convenios de financiamento, nos que se especifica a cantidade asignada en cada caso. Durante o acto, a conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, destacou a importancia da SARI para Galicia. Son cifras, pero tamén son realidades, que é o funcionamento desas áreas de rehabilitación integral que en un primer momento presentaba ciertas dificultades, pero agora já pues, é o símbolo de todos os ayuntamientos. Somos a comunidade que tenemos máis áreas de rehabilitación integral, un total de 76 municipales en 44 ayuntamientos, pero aparte destas áreas de rehabilitación integral, tenemos las supramunicipales, son las de los Caminos de Santiago, son área supramunicipal de Arribeira Sacra y también de As Illas Atlánticas. Por lo tanto, un total de 160 ayuntamientos tienen algún área de rehabilitación integral. Por esto mismo, nos gustaría en el siguiente plan de vivienda que en este momento estamos negociando las comunidades autónomas y el Ministerio, que esta siguiese siendo una figura imprescindible hasta el año 2025. En concreto, dos 22 concellos beneficiados nesta última convocatoria, tres son ourensáns, o de Castro Caldelas, Ourense e Rivadavia. Neste caso, no de Rivadavia, os recursos mellor empregados son os destinados ao ámbito social. En este caso, o custe total da actuación é de 278.000 euros. Unha vez asinados os convenios, serán agora as administracións locais as que procedan á convocatoria das subvencións, cuxa contía máxima é de 24.000 euros por vivenda. A Asociación Aspadisi comezou a construción dunha residencia que estará no primeiro piso das súas instalacións actuais. Esta nova planta contará con 16 habitacións que darán acollida a un total de 32 plazas. Son moi organizados. E antes do COVID iban dúas veces á piscina. Sí, yo ao gimnasio, pero bueno, agora co COVID, pues, non podemos salir de momento. Eso houve que o plantar, pero de todo o modo se les teñen de sobra de actividades dentro, porque como teñen o xefe de carpintería, o tema de bolsas, dispor de regalos, pois ainda en sobran para algunhas encargas que lle fan, en sobrar cousas e prepararlas e todo eso, eles están sempre, sempre activos, sempre. Hoxe a directiva desta entidade compareceu para buscar axuda social para este fin. Actualmente, o presuposto deste proxecto ascende a 1 millón de euros, cantidade ca que xa contan ou confirmada ou comprometida, tanto por administracións como tamén por algunhas empresas do ámbito privado. Seguro. Contamos seguro tamén cos 50.000 do Concello do Carballiño, que tamén se aprobou en pleno. Vamos proceder xa este mes a xustificar o gasto correspondente de 50.000 euros. E iso é unha realidade. Temos o compromiso formal da Xunta, que eu ainda confío na palabra, para min unha pretón de má, ou seja, como unha firma, e sei que non nos vai fallar, porque os interlocutores que tivemos pois, son importantes e consideran que é unha aportación que teñen que facer, si ou si, e a van facer. A petición de hoxe radica en conseguir a financiación de 200.000 euros destinados a adaptar esa instalación para o seu uso diario. Para iso, fan un chamamento á veciñanza do Carballiño e do Ribeiro para que aporten o seu gran de area, por pequeno que sexa, recordando, ademais, que as colaboracións sociais repercuten en beneficios na declaración da renta, sempre cando se teña dereito á devolución. Para resumilo, temos aproximadamente xa 1 millón de euros, consolidados ou comprometidos. Nos van quedar uns 200.000, porque o proxecto de obra vai 1.100.000, pero hai que dotala de mobiliario. Pois camas, en fin, toda unha serie, lavadoras, secadoras, todo o homenaje que pode levar unha residencia deste tipo, que recordar que é para 32 usuarios, 16 habitacións. Entón,
ben a parte que queríamos resaltar hoxe. Ora é cando facemos un chamamento á solidaridade dos veciños e veciñas das dúas comarcas. Como poden ser comprometidos con esa solidaridade? Pois facendo unha doazón de diñeiro. É importante que se faga antes de que remate o ano por unha razón, porque Aspadixi é unha entidade de utilidade pública, se está reconocida desde o ano 2018, que se publicou no DOGA. E como tal entidade pública, e ser unha asociación sin ánimo de lucro, pois ten uns beneficios fiscais moi importantes cando se fan doazóns. Pois que se calquer veciño ou veciña fai unha aportazón de hasta 150 euros a Aspadixi, na seguinte declaración da renda, vai ter unha bonificación fiscal do 80%. Eso significa que vai poder recuperar 120. As doazóns poderán facerse en calquera das 6 entidades bancarias do Carballiño, dando o nome completo e en concepto doazón para Aspadixi. Tamén se poderán facer nas súas instalacións. Ademais de ser un soño, a creación desta residencia é unha necesidade, xa que os usuarios teñen unha idade avanzada que ronda os 40 anos e, por conseguinte, a idade dos seus proxenitores é tamén avanzada. Como desde fai moito tempo, pois, teñen un soño. O soño era poder facer unha residencia donde xa poder vivir, non só facer as actividades, senón poder vivir. E, en algúns casos determinados, poder vivir acompañados dos seus pais, pai ou nais, se viven, evidentemente, porque a media de idade xa é moi alta, son 42 anos a media de idade, e, lóxicamente, a bioloxía pois, sigue o seu camiño e o normal é que dentro dun tempo determinado pois, os pais ou nais fallezcan, queden solos, bueno, circunstancia moi determinada. É dicir, que é non só un soño, senón que é unha necesidade, porque aproveito para dicir que na provincia de Ourense residencias para discapacidade hai moi pouquiñas. Ademais destas melloras, dende a dirección teñen a intención de modificar os estatutos e o nome da asociación, para que inclúa non só a usuarios da comarca do Carballiño, senón que se amplíe o territorio do Ribeiro. A Corporación do Concello do Carballiño reuniuse hoxe en sesión plenaria, dirixida polo tenente alcalde, Manuel Dacal. Finalmente, aprobouse o proceso que facilitará o pago de débedas ca Administración cun máximo de 40 cotas, un acordo que se remonta meses atrás logo da petición de espazo común. O Goberno local tamén aprobou o convenio do Ministerio de Interior para reforzar a cooperación entre a Policía Local e a Garda Civil. Os grupos da oposición están de acordo en mellorar a seguridade do municipio, pero critican que se aprobe un convenio xenérico e que, ademais, a policía local non saiba nada del. Repetindo as preguntas que fixo en o principio, tiña coñecemento a nosa policía local deste convenio? Porque na comisión nin estaba a policía local, nin o concelleiro responsable deu conta de nada. Informes non hai ningún, aquí traemos unha proposta que aprobar un convenio que redactou pois o Ministerio do Interior e a vostedes válelle. Sí, é que un pouco da sensación de que como, bueno, chegou alguén da Garda Civil por aquí, les deu unhas fotocopias e trouxémolo a pleno porque non se acompaña de ningún informe, non se acompaña de ningún outro documento. Bueno, está claro que falábamos outro día na comisión, onde, por certo, se aprobou, claro, porque cos votos do goberno xa se aprobou un convenio do que non tiña coñecemento efectivamente a xefatura de policía local. Eu non sei se o concelleiro tiña coñecemento ou non del, pero o xefe da policía local, ao sair da comisión, estivemos abaixo falando con él, preguntámosle, non tiña coñecemento da existencia deste convenio. Nos, o que queremos é que isto se leve a cabo, o sea, que este convenio sirva para mellorar a seguridade e que esa coordinación que é necesaria se faga coa maior claridade posible. Digo, porque, claro, se a policía local non sabía nada disto, entendo que se lle debe dar traslado do convenio para que teña clara cales son as propostas que ten que levar a Concellería competente e esa Xunta Local de Seguridade na que se
xa se tratará polo miúdo, cales son, por exemplo, as quendas, cando pode, como se pode coordinar que sempre este unha patrulla, xa sexa da Guarda Civil ou da Policía Local. En canto a aceptar a cesión do centro comarcal por parte da Xunta ao Concello do Carballiño, tamén foi un tema que trouxo problemas. O Partido Popular abstívose, Espazo Común e o BNG votaron en contra. A oposición pregúntase quen se fará cargo do mantemento deste edificio no momento de transición. Polo tanto, eu creo que vos pido que creo que o normal é que esta corporación adota un acordo, pero non o de asumir esta reversión, que en principio, si chegara todo a bo fin, non sería malo, pero que si mañá se para polo medio, nos botamos un morto encima, que é un morto importantísimo, porque aquelo está feito un desastre, porque aquelo é moi difícil que hoxe decidamos aceptar unha cesión na que, para empezar, pasan varias cousas e ninguna delas é menor. Primeiro, que temos ali a Consellería Rural metidos sin nada que dicir, nin nada. Quen vai a pagar desde que non recibamos eso? Quen paga a luz? Quen paga a calefacción? Quen paga todo? Teóricamente teníamos que pagarlo, non, porque xa é noso. Segundo, quen repara aquilo? Pois aquilo non se repara con 20.000 euros nin 30.000. En canto ao control da oposición, o Bloque Nacionalista Galego recibiu o apoio unánime á demanda do incremento dos recursos económicos destinados a loitar contra a violencia de xénero. Isto o que fixo pois foi agravar esta violencia machista, porque seguiu aí durante toda a pandemia, máis invisibilizada e as mulleres pechadas na casa sufriron moito máis, non había actividade social, non había actividade en moitos casos laboral, e entón, bueno, penso que temos que seguir camiñando e dando pasos, pois, como decía antes, na prevención, na sensibilización e na erradicación. Entón, como todos os meses de novembro, o BNG trae unha moción a pleno para, pois eso, visibilizar, denunciar e condenar a violencia machista, e os acordos que traemos na moción son incrementar os recursos económicos destinados especificamente á loita contra a violencia de xénero. Pedimos que como mínimo sexa 1% dos orzamentos da Xunta. Pola súa parte, Espazo Común presentaba unha moción para que se devolvan os importes cobrados por servizos non prestados a causa da pandemia. O Goberno local aprobaba esta moción, aínda que aseguran que o trámite xa está en curso. Que ca pandemia isto empeorou e agravouse moito. De feito, deuse unha paradoxa que parecía que durante a pandemia e o confinamento desapareceran as agresións ou desapareceran os asasinatos, que se destapou posteriormente, pois, aumentando e incrementándose despois desto. O cal vennos a decir que mentras as mulleres están sin liberdade, sin igualdade, recluídas, pois están todo controlado, están pois, os homes tranquilos e conformes, non? Entonces, neste eido, eu creo que hai moitísimo que avanzar e que traballar. Sen decir que os casos de violencia de xénero e a igualdade das mulleres neste tempo de pandemia non é o mesmo, e temos que tomar conciencia. Espazo Común tamén presentaba outra moción, a mesma que o Partido Socialista levou á Deputación, para que se suprimiran as subvencións feitas a dedo. Esta moción contou co voto en contra do Goberno local e do Partido Popular. Era algo que nós tamén tiñamos na cabeza. Nós tiñamos na cabeza que había algo que hai ferramentas que, sendo boas, se poden convertir en malas, non? A lei de subvencións dice nítidamente que o sistema ordinario de reparto de subvencións en organismos locales, entonces, é o de concurrencia competitiva. Ben, eso é unha cousa que non deixa moito lugar a duda, pero tamén di que ocasionalmente se pode facer outro modelo, que é a adxudicación directa. Pola súa parte, Espazo Común presentaba unha moción para que se devolvan os importes cobrados por servizos non prestados a causa da pandemia.
O Goberno local aprobaba esta moción, aínda que aseguran que o trámite xa está en curso. Nos o que propoñemos é, para evitar problemas, é a derogación da ordenanza hasta que se redacte unha nova, hasta que se poida saber canto se vai cobrar no Carballiño, que non pode ser máis do que di ese decreto lei, pero sí pode ser menos. Claro, nós sabemos que o Concello de Carballiño necesita estes cartos. O ano pasado foron aproximadamente uns 15.000 euros mensuales en concepto de plusvalía, facendo unha media, me parece que eran sobre 180.000 euros o recadado durante o ano 2020, son ingresos que se necesitan. Pero tamén é certo que o Concello de Carballiño deberíase apurar en sacar esa ordenanza adaptándoa á lei, pero tamén facendo xusta para os veciños de Carballiño. Os socialistas do Irixo veñen achegando cada ano unha emenda presupostaria aos orzamentos da Xunta de Galicia. A última é para os do ano 2022, co fin de acadar o financiamento necesario para a mellora integral da estrada da parroquia de San Cosme, entre o Irixo e Dozón, para ter acceso dende o Irixo á autovía Ourense-Santiago, cunha partida inicial de 500.000 euros. Consideran un investimento necesario orientado a mellorar as comunicacións e a seguridade do concello. E ademais, cando nos próximos meses se porá en funcionamento o acceso á autovía dirección Ourense. O portavoz Iago Fariñas Baliña presentou unha moción con esta iniciativa tamén ao concello e recorda que esta petición xa se remonta a 2018. O xulgado número 2 de Ourense emitiu sentencia pola denuncia de un particular, na que se anula a licencia de obra e ordena a restauración da legalidade urbanística dun inmoble. Tamén se establece nesta sentencia que, sendo o alcalde a mesma persoa que elaborou o proxecto como arquitecto e director de obra, constitúe unha causa de abstención que debeu ser apreciada. Por parte do Grupo Municipal do Partido Popular, ante a manifesta nulidade da licencia, xa no pasado 5 de febreiro solicitaron a iniciación dos trámites de declaración da nulidade da licencia. Esta solicitude de revisión de oficio nunca se resolveu por parte do alcalde, segundo afirman dende o Partido Popular. Por este motivo, o PP pide un pleno extraordinario solicitando a dimisión do alcalde por non absterse na concesión da licencia de obra, que pon de manifesto unha clara incompatibilidade do seu cargo. Piden tamén a depuración das responsabilidades do alcalde e arquitecto do proxecto e derivar as posibles responsabilidades que teña que afrontar o concello por anular a licencia. Pola súa parte, o alcalde tramitou hoxe co secretario esta mesma mañá a convocatoria deste pleno, no que asegura que se falará todo o relativo a esta situación. Marca o Irixo, como en cada data especial, adapta os seus produtos a través de lotes. Pensando en facilitar un regalo de Nadal que sexa original, ofrecen unha opción de tradición e gastronomía. As opcións que teñen preparadas son de diferentes tamaños e prezos, todas elas con produtos locais do Irixo e da comarca do Carballiño, a través de diversas colaboracións. Entre os produtos que teñen disponibles atopamos queixo, mel, encurtidos, pan ou doces, entre outros. Recordamos que os envíos da marca O Irixo chegan a toda a península e que poden consultarse a través da súa tenda online. Despois da reunión celebrada unhas semanas atrás entre o Concello e os veciños da Rúa Rega, acordouse celebrar unha votación na que se decidirá a posta en marcha do bolardo de acceso que leva instalado dende o ano 2018. Nesta votación terán voto todos aqueles que contan con praza de garaxe ou cunha finca a que se pode acceder co seu vehículo. O Concello abre un prazo dun mes para que todos eles acudan ás dependencias municipais para solicitar o seu dereito a voto, acreditado ca xustificación de ter unha praza de garaxe ou acceso rodado, por medio da escritura pública correspondente ou un recibo da contribución. Deste xeito, recibirán un xustificante. A mediados do mes de xaneiro terá lugar unha nova reunión na que se explicará a situación e celebrarase a votación.
Dende o Concello do Carballiño comunican os propietarios e propietarias de garaxes e fincas da Rúa Rega a apertura do prazo para a solicitude do voto para decidir a posta en marcha ou non do funcionamento do pivote de dita rúa instalado en 2018. A partir do día 13 de decembro, luns, e ata o 14 de xaneiro, os veciños interesados poderán pasar polas oficinas da Policía Local para recoller a documentación da acreditación que permite a participación neste proceso. Unha vez rematado o prazo, convocarase unha reunión que será debidamente publicitada para realizar a votación cas persoas acreditadas. O Bloque Nacionalista de Cenlle vende sacar adiante unha proposta no Pleno Municipal para a reforma e acondicionamento da Praza de Sadurnín. Aseguran que, a pesar diso, a tónica habitual é que o grupo de goberno deixe apartados estes compromisos adquiridos, retrasados e a súa execución parada o máximo tempo posible, e despois preséntanos como iniciativas propias. O Bloque Nacionalista levará unha iniciativa tamén para acabar co verquido de augas residuais nos montes comunais e nos veciños que loitarán porque no pleno sexa aprobada. Aseguran que o Goberno acaba de atribuirse méritos a iniciativas ás que se opuxo no pasado. Bea Durán presentou onte Reencontros e Banalidades. Trátase dunha obra fotográfica composta de 59 fotografías realizadas no confinamento e na fase cero do estado de alarma, que comezou o pasado 14 de marzo de 2020. Onte pola tarde tivo lugar a inauguración no edificio Multiusos. Estivemos alí ca súa creadora. Bea falounos tamén da súa anterior obra que se presentou na cidade de Ourense. La exposición se titula Reencontros e Banalidades e é unha exposición que inicialmente, el 10 de diciembre del año pasado, la inauguré en el Museo Municipal e agora, afortunadamente, pues, la estoy volviendo a inaugurar en el Concello de Cea. Son los 59 atardeceres del confinamiento más la fase cero. Tuve la fortuna de ver todos los atardeceres desde mi casa y se me ocurrió la idea de plantear ese proyecto con una final, bueno, la finalidad es benéfica porque, bueno, las fotos están a la venta. Muy feliz porque, bueno, me dieron la oportunidad el alcalde de enseñarla y exponerla aquí, y bueno, acepté, claro. La exposición, la primera que hice, la hice en Trampitán, en la Plaza Mayor, y contando 2 años de mi vida, de viajes, escenarios en Ourense, pero bueno, porque me dio el dueño del Trampitán, me ofreció hacerla él, porque le gustaban mis fotos y dijo que quería que hiciera unha exposición en súa cafetería. Esta exposición agarda unha sorpresa. Está pensada para visitar 2 veces e comprenderán o porqué na segunda visita. Esta actividade complementarase con Cea Vive o Nadal Retratos, do que se informará máis adiante. O alcalde de Cea, José Luis Valladares, estivo tamén nesta inauguración, destacando que o beneficio obtido destes cadros será para a loita contra o cancro. O Salón de Exposicións do Concello de San Cristóbal de Cea, no Multiusos, para facer a exposición de unha rapaza que é de Ourense, que vive en Ourense, e esta exposición íbase facer no Marco Valcárcel. Pero bueno, a petición dela, por expreso deseo do presidente da Diputación, Manuel Bartar, veuse facer aquí o Multiusos de Cea. Nos, desde logo, estamos encantados, agradecemos moito que escollera este sitio tan, tan bonito, este sitio que nos gusta enseñar a xente para que veña aquí e comprobe. E bueno, hoxe temos aquí esta exposición de Bea Durán. Bea Durán fixo esta exposición un pouco a raíz do confinamento que tuvemos que padecer e que veremos aínda si non seguiremos que ter algún máis, porque si non nos comportamos cun sentidillo, cun sentido común, pensando non só nun, sino tamén nos demais, pois
creo que a mellor vamos ter que facelo, pero bueno, ela, todos os atardeceres dónselle para facer esta exposición, sacar unha foto do atardecer desde a súa casa de Ourense, para ver as postas de sol que se producían na cidade de Ourense. E bueno, eu penso que é unha boa finalidade, todo o que se vai a recaudar aquí, creo que unha fotografía destas, penso que vai ter un precio moi módico, 30 euros que non é nada, vai ser todo en beneficio pro cancro. Esta data ten como obxectivo promover os dereitos e o benestar das persoas con discapacidade en todos os ámbitos da sociedade, así como concienciar sobre a súa situación en todos os aspectos da vida. As persoas con discapacidade son unha minoría a máis ampla no mundo e adoitan ter máis dificultades que outros colectivos en todos os niveis. Hoxe falamos cos usuarios de ASDIFICA, a Asociación de Persoas con Discapacidade Física do Carballiño, sobre a importancia que ten a celebración desta data para eles e cal é a mensaxe social que queren transmitir hoxe. Hoxe, día 3 de decembro, Día Internacional das Persoas con Discapacidade, dende ASDIFICA, ASDIFI de Carballiño, queremos reivindicar hoxe por un día como todos, que seguimos traballando por unha vida sen desigualdades. Poder sair a pasear sin temor ás barreiras, sen que ninguén nos señale por querer vivir como calquera. Un día no que pensemos no traballo porque estamos traballando. Un día no que ao sair ao recreo, na escola, a discapacidade non marque diferenzas da infancia. Un día no que recibamos a atención precisa que necesitamos en calquera cita médica. Un día no que teñamos representación suficiente nunha votación parlamentaria. O novo Cine de Leiro actualiza como cada semana a súa programación. Neste caso, ofrecerá para os próximos días dous filmes. Por unha banda, Encanto, a nova estrea de Disney. Este filme poderase desfrutar este sábado e domingo e o luns e martes próximos, ás 4 da tarde. Por outra banda, proxectarase o filme Way Down, acción e suspense. Esta estrea poderá verse este sábado, domingo e o luns e martes próximos en sesións ás 6:15 e ás 8:30 da tarde. O Arenteiro Fotográfico, promovido pola Asociación O Potiño, segue aínda activo. Dende comezos do mes de novembro, as 12 exposicións iniciais mudaron para dar paso a outras 12 mostras, espalladas polo Carballiño. Aínda poderán ser disfrutadas no Concello, no Asador Veracruz, no Baixo da Rúa Principal, no Casino, no Aparta Hotel Arenteiro, no Auditorio, no Pazo da Almuzara, no Peñasco e no Plaza, nas Galerías Sango e en Cosaga e en Chantada. Dentro do apartado da segunda fase do Arenteiro Fotográfico topámonos nas escaleras do Concello unha exposición de Ana Iglesias, unha fotógrafa orensán, xa moi afín a nos, a Potiños, sobre todo a segunda vez que expón aquí o seu traballo. É un traballo moi especial, é unha muller que ten moi definido o que fai, encantalle moito o retoque fotográfico, sobre todo o tema de fotografía, de retrato, que é o que máis está especializada. Podemos velo hasta o 15 de decembro nas escaleras do Concello, donde vos invito a que veñades a ver esta exposición, porque merece a pena. Como podedes ver, son fotos de gran tamaño, de retratos con moita sensibilidade, moi atrativos. E tamén vos invito a que vexades as fotografías que están espalladas por todos os establecimentos onde están Potiños, sigue ponendo. Tamén invito vos a que vayades ao multifuncional, ao Auditorio Manuel María, que na sala de exposicións hai dúas exposicións preciosas, unha de fotosíntesis de Ourense e outra de Brais Lorenzo, un fotógrafo ourensán moi premiado, que acaban de darlle outro premio ahora de fotografía, polo tanto, hai moito que ver no Carballiño. Vinde a ver fotografías, vinde a ver Carballiño.
Hoxe, na sede da Real Federación Española de Fútbol, tivo lugar o sorteo da segunda ronda da Copa do Rei. O Club Deportivo Arenteiro clasificábase este pasado mércores ao vencer 2-1 fronte ao Logroñés, vitoria que soubo case como a un título no Espiñedo. Esta mañá tiña lugar este sorteo da segunda ronda, no que o azar xogou o seu papel para enfrontar os verdes o Valencia Club de Fútbol. Arenteiro. Es el Club Deportivo Arenteiro de Carballino, nombre que lleva el equipo que lleva el nombre del río que atraviesa la comarca de Carballino hasta Galicia. Viajará un equipo de primera división. Valencia Club de Fútbol. Es el Valencia Club de Fútbol, el equipo con más entorchados de los que están presentes en este sorteo, 8 veces campeón, visitará al Club Deportivo Arenteiro de Carballino. Os xogadores e o equipo técnico viviron este sorteo todos xuntos no campo do Espiñedo. Estivemos con eles mantendo a intriga ata o final de cal sería o seu próximo rival. E a celebración tamén foi moi importante. Para seu adestrador, Fran Justo, este é un momento histórico tanto para el, persoal, como para o seu equipo. Falounos hoxe de que lles parece este rival. No, o sea, o gallá podamos na nosa... No noso día a día, no noso traballo, poder disfrutar de experiencias e de momentos como este. Hai moita xente que se dedica ao fútbol moitos anos e non pode vivir algo así. Somos unhos afortunados. Ademais, sentimos que chegamos a isto con merecemento, cun gran traballo detrás. É unha sorte, temos moitísima felicidade ahora mismo. E a medida que se acerca o día, pois, por suposto, eses nervos, pero esa ilusión de poder vivir algo así que vai quedar para a historia. É un sono feito realidade. Para todos os que estamos aquí, desde que comenzamos no fútbol, sonamos unha vez con poder xogar contra un equipo de primeira división, imagínate contra o Valencia, non? Pois penso que ainda non nos deu moito tempo de asimilalo, estamos moi felices, moi, bueno, pois un pouco nunha nube, e pouco a pouco penso que iremos voltando a unha emoción natural, pero ahora a realidade é que é todo maravilloso. Para a Vila do Carballiño, impresionante. Impresionante, merece no Arenteiro, merece a súa afición, esta xunta directiva, este grupo de xogadores. Penso que vai ser algo que vai quedar recordado para toda a historia, para todos os anos, e estamos moi orgullosos de poder formar parte da historia do Club Deportivo Arenteiro. Vai se conocer o nome do Carballiño en toda España. Sí, vai estar pois toda España, imagínome que pendiente do partido, seguro que tamén o retransmiten en medios nacionais. É un orgullo, non? A través do teu traballo poder dar a conocer o pobo que che dá traballo, que che permite dedicarte o que che gusta e poder seguir mellorando e crecendo pois, na carreira de como xogadores, como adestradores, como corpo técnico, como clube, como a directivos e como ben dis, pois con moitas ganas de a maiores de seguir pondo o nome do Carballiño por toda España, pois deixalo como se merece. O encontro, segundo as primeiras informacións, poderían cambiar, segundo pasen os días, tería lugar entre o 14 e o 16 de decembro e tocaría lle xogalo na casa, aínda que está por determinar cal será o campo escollido. Esta fin de semana celebrarase en Luintra a final do Campeonato do Mundo de Sabate. Nesta final xogarase o título ourensán Rubén Batán, que estivo hoxe con nós para falarnos das sensacións previas a este torneo. É un encontro que se plantexa ser difícil. É un rival complicado, con moita experiencia, campeón do mundo, campeón de Europa profesional. Pero bueno, traballamos arreo, contamos coas nosas posibilidades e vamos a facer de que, bueno, contar co público, xogamos co público a favor, esperamos que encher o pabellón e que o pabellón nos leve un pouco en boandas hacia o campeonato. Hoxe, tamén puidemos falar co que xa é subcampeón de Europa de Sabate, Roi Mateo, e que tamén participará neste evento. Tendo presencia en este campeonato, como bien comentou, era la final del campeonato del mundo, pero antes de unha serie de combates previos, que é la velada, e tendremos presencia contra un pugil italiano, e bueno, el objetivo será ganar el combate e poco máis. Desde logo, lo que é la final,
sí que para mí, desde mi punto de vista, sí que va a ser un nivel un poco más alto y va a ser una final muy dura. Después el resto de combates supongo que será más o menos en torno al nivel que hubo en Bélgica, así que nada, afrontarlo, estamos entrenando bien, como vinimos haciendo hasta ahora, y hacer lo que sabemos, hacer nuestro trabajo e intentar llevarlo a la victoria. Ambos son adestrados por Cipri Gómez, que destacou o esforzo feito por ambos para loitar por as súas metas. Tamén nos falou da importancia de recuperar todas as probas despois da pandemia, xa que son a base da preparación destes mozos. Partindo xa de que vamos ter presenza ou marcaron presenza o staff federativo a nivel mundial, a propia presidente da Federación Mundial vai estar aquí presente, que precisamente vai se aloxar aquí nos apartamentos do Hotel Arenteiro. Uh-huh. Vai estar o presidente da Confederación Europea, técnico deportivo, director técnico da Federación Francesa, que é a que máis máis importante dentro da disciplina do sabate, e despois xa púxiles de Italia, Francia e demais, non? Ademais, a nosa contorna contará con representación a nivel mundial das diferentes federacións. Por exemplo, atópanse no aparto hotel Arenteiro representantes federativos da selección francesa, cos que tivemos tamén a oportunidade de falar hoxe. Contáronnos como afrontan a competición de mañá, como está o nivel e cales son as sensacións previas. Comme tous mes combats, je les prends. Je prends tous mes combats au sérieux et je suis préparé pour faire un beau combat demain pour le public, pour qu'ils puissent apprécier leur entrée. Como todos sus combates, los toma muy en serio y va a hacer lo posible para mañana, que hacer lo mejor posible para los que van a estar presentes. Ça fait combien de temps que tu t'entraînes? Je m'entraîne depuis plus d'un mois, depuis les derniers les qualifications des championnats du monde. Et du coup, j'ai continué à me maintenir et j'ai commencé une grosse préparation. Ça fait depuis un mois maintenant. Nada, lleva un mes entrenándose desde las últimas calificaciones y nada, lleva un mes entrenándose. Combien de temps ton entraînement? Alors ça varie, je peux faire des journées de 5 heures d'entraînement comme je peux faire 4 heures, ou tout dépend du programme. Sus entrenamientos son de 4 a 5 horas por día, dependiendo del programa que tenga. ¿Cómo va el rival? ¿Qu'est-ce que tu penses de ton rival? Je pense qu'on va faire un combat très engagé. J'ai eu l'occasion déjà de le rencontrer dans un ring. Il faut que je sois vigilant, il faut que je monte les mains, mais je me suis préparé dur pour faire un beau combat, donc moi je suis confiant de mon côté. Il voit que va ser un combat muy entretenido, o sea que difícil y nada, pero él se preparó para hacerlo lo mejor posible. Faut y prendre le fouet, lui aussi. Il a le visage un petit peu rouge. Il a eu chaud. Ahmed qui tranquillement tente là, de faire un petit comeback, petit retour sur... O delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, acompañado de Manuel Pérez, delegado da Xunta para o Deporte en Ourense, supervisaron esta mañá as obras de instalación do novo videomarcador do campo de fútbol do Espiñedo. Sorte a futuro. No día de hoxe pois vimos a visitar estas instalacións de Espiñedo pois para anunciar o que a instalación, esperemos que para a próxima eliminatoria pois poida estar xa disponible ese videomarcador que forma parte dun programa de da Secretaría Xeral para o Deporte con instalación de tres videomarcadores tanto aquí no en Espiñedo Carballiño, no campo de Cabaleiros de o Barco de Valdeorras e tamén na comarca no pabellón do Ribeiro, onde está tamén un dos máximos ou o máximo referente a nivel do balonmán de toda a provincia da provincia de Ourense, un investimento de 60.000 euros por parte da Secretaría Xeral para o Deporte que se suma a outros investimentos tamén no eido deportivo importantes como son eses 40.000 euros
pois tamén as melloras das piscinas municipais de aquí do Carballiño, ese 60.000 euros na mellora da iluminación e vestuarios do campo de fútbol de Leiro, ese parque biosaludable con un investimento de 13.000 euros no concello de Beariz e outros moitos, bueno, investimentos nos que nos pretendemos, tanto este ano como a futuro, pues, seguir apostando polo deporte, o deporte afeccionado tamén, deporte xa de competición e a nivel provincial pois xa aposta tamén, vimos de celebrar Sportur en Espourense fai pouco, ese tirón que ten o turismo deportivo con grandes elementos tractores como pode ser pois esas pistas de atletismo, un investimento importante en Espourense que atraiu a cerca de 1000 participantes de toda España e cos seus familiares, enchendo pois todos os hoteis da provincia. O ese aposta tamén por ese encoro de ese Club Náutico de Galicia, que son as mellores láminas de agua para adestramento, pero tamén para competición en Castrelo de Miño. Pues. Estiveron acompañados pola concelleira de Deportes, Silvia Baranda, quen agradeceu a colaboración de todas as administracións na aposta municipal polo deporte, neste caso polo fútbol. Sí, nada, antes de nada, darlle as gracias a Xunta, neste caso a Gabriel e a Manuel, por a súa aposta polo Concello do Carballiño no deporte, e agradecerlle a inversión que fan nas piscinas, a inversión que están facendo agora aquí con... E nada, o que dice Gabriel, un pouco dar as gracias tamén a Club Deportivo Arenteiro por facernos partícipes desta ilusión que temos, que estamos ainda de resaca desde onte, e bueno, penso que temos que seguir apostando polo deporte aquí desde o Concello, eles o saben ben, e demais clubs, que seguimos apostando polo deporte, desde o deporte base ao senior, e nada, esperemos que sigan invertindo aquí, a ver si podemos seguir ampliando este campo de Espiñedo, que é un dos campos máis visitados, un dos campos da categoría onde máis xente ven a ver fútbol, non só o fútbol, vamos, temos que seguir apoiando o resto de deportes, pero bueno, neste caso que nos compete o fútbol e que sigan apostando, nós seguiremos apostando tamén, e nada máis, simplemente darlle moitas gracias a eles por apostar por nós, e bueno, e a Regimiro, eso, darlle enhoraboa e a ver si seguimos na próxima eliminatoria, intentaremoslo polo menos. Tamén acudiron esta mañá representantes do Club Deportivo Arenteiro, entre o que destacaba o seu presidente, Arjimiro Marnotes, quen asegurou que o equipo que lidera fará o posible por seguir dando éxitos, que non serían posibles sen unhas instalacións dignas e que merecen seguir medrando. Agradecer a Xunta de Galicia e ao Concello neste caso, o feito de que Espiñedo siga mellorando. Poñer un videomarcador en Espiñedo non é un tema menor, é un tema importante para o club e é un tema importante para os miles de xadeiros que pasan por este campo, que van poder pois disfrutar dunha instalación que cando van a outros campos é en vexa, non? Entonces, nese sentido, pois Espiñedo ponse un pouquiño máis ao día en canto a instalacións. Certo é que cando un mira para Espiñedo, calquer cousa que ve, di, isto hai que mellorala, hai que mellorala. Entonces, dende a directiva, hai que hai dúas administracións que sepan que sempre estaremos pendiente das melloras que hai que facer para pedir por elas. Tanto Xunta, Concello e Diputación, e aquí teñen feito moita, moita labor. Eles todos saben que falta moito por facer tamén. E nós estaremos aquí pendientes de procurar que o equipo este na mellor posición posible para que tamén eles estén máis animados a facela, nada máis. Ademais, o delegado da Xunta aproveitou esta visita para dar a enhoraboa ao equipo polos éxitos da pasada noite, debutando na Copa do Rei. Ten unhas palabras de recoñecemento hacia un clube que está no máis alto nivel no que é na provincia de Ourense a nivel futbolístico, pero pues, a verdade que o día é moi acaído tamén pues, pola victoria e por haber eliminado ante un equipo como Logroñés e superar eliminatoria no que é a Copa do Rei. Por lo tanto, parabéns a toda a masa social do Arenteiro polos éxitos deportivos e tamén polos éxitos sociais, que hai que recordar que este sábado veñen de recibir o Premio Arenteira, tamén é un reconocimiento, no hai do deportivo, e polo tanto parabéns por todos os éxitos e que se sigan de luna de miel, que sigamos todos de luna de miel, xogadores, socios e directiva, pois para seguir traballando todavía con máis enerxías e máis ganas. E moitísima sorte a futuro.
A raíz dos campeonatos que tiveron lugar en Galicia nos últimos meses, o equipo nacional de kickboxing chamaba as súas filas a Roi Mateo, do ximnasio Madocoán do Carballiño. A pasada semana, Roi viaxaba a Bélxica representando o equipo nacional para competir no campeonato de boxeo francés. Os 4 días de campeonato remataron cunha final de ensoño, na que Roi Mateo proclamábase subcampeón de Europa de Sabat. Hoxe foi recibido polas autoridades do Concello do Irixo e tamén a representación da Xunta e da Deputación de Ourense. As administracións felicitaron a labor de Roi e o seu esforzo, alabando a súa dedicación e os seus logros. Que bastante bien, era a primeira vez que participaba en esta modalidad e me gustou muchísimo, muchísimo respeto, un nivel altísimo e, bueno, la verdad que lo pasamos bastante bien. Y con ganas de repetir algún día y seguir mejorando y seguir entrenando. ¿Qué tal el próximo reto? Pues el próximo reto aún no tenemos nada planteado. Este sábado hay un campeonato del mundo que se celebra aquí en Luintra y que a ver si tenemos allí participación y presencia y, bueno, ir seguir entrenando y lo que se presente. Si algún día se puede ir al campeonato del mundo y al del mundo, si no volver al europeo, lo que se pueda. Pero entrenar día tras día para mejorar y corregir los errores que tuvimos en este campeonato. Agradecer a todo el mundo que estuvo ahí apoyándome, en las buenas y en las malas, y sobre todo a la gente que está aquí presente, que, bueno, que sin ellos nada de esto podría haber sido posible. Muchísimas gracias. A gala de entrega dos galardóns Arenteira foi todo un éxito o pasado sábado. Por motivos de organización, mudou a súa data orixinal do último venres de novembro ao sábado. E, ademais, trasladouse ao Auditorio Municipal Manuel María, ampliando a súa proxección e tamén para garantir o cumprimento das medidas de seguridade. Pois este feitizo foi o que tivemos que combatir para ter unha Arenteira o máis parecido á normalidade. Unha 10ª edición que, a verdad, non podíamos argallar a porta pechada sen ninguén. Necesitábamos facelo con vós, co vos agarimo. Porque o mundo depende dos soños, independientemente da idade que teñas. Se queremos que pase algo, témolo que soñar. Se queremos que pasen cousas novas, teremos que soñar cousas novas. É feliz o que soñando morre, desgraciado, o que morre sen soñar, decía Rosalía. Arenteira é eso, un soño feito realidade. Un soño de dous amigos da infancia que, esquivando adversidades de todo tipo, segue aquí máis forte que nunca e con esa ilusión por valorar o noso. Porque o noso é moito. E pido vos eso, que valoremos donde nos atopamos. Que valoremos o noso, a familia que formamos como a comarca e que presumamos delo, porque te declaro que ninguén o valorará o que somos e o que formamos. Moitas grazas por esta 10ª edición, moitas gracias a todos por vir. Esperemos que po ano volvamos aquí, que estemos todos máis tranquilos e podamos encher este maravilloso auditorio Manuel María. Autoridades de todos os eidos, ademais de alcaldes e representacións institucionais, unidos á veciñanza do Carballiño, arrouparon unha gala chea de emocións. Este ano, o premiado na modalidade de Cultura e Investigación foi Xosé Carlos Sierra, que agradeceu este premio polo seu recoñecemento ao traballo de toda unha vida. Pero tamén cómpre indicar, cómpre sinalar que un nesta vida, como tanta outra xente, o único que fixo foi cumprir co seu deber, ou intentar, polo menos, ou cando menos facelo. Polo tanto, todos os recoñecementos que se citan ou que se podan citar con respecto a min non son máis que gabanzas que se agradecen, pero gabanzas en boa medida e merecidas por dous motivos. Un, porque son
producto do labor que un ten que desenvolver na vida, na función e na tarefa que lle toca, e tamén porque un débese, como é no meu caso, aos seus mestres, ás persoas que o moldearon, como o escultor que fai este galardón, prepara e moldea esta obra que se nos entrega, e despois porque ao longo dunha traxectoria vital e profesional un traballa con outras persoas, con outra xente que de alguna maneira desenvolven unha actividade coral, unha actividade polifónica, na que un non é máis que un parceiro máis. Na modalidade de deportes, o premiado foi o Club Deportivo Arenteiro e o galardón foi recollido polo seu actual presidente, Arjimiro Marnotes. Recalcou a importante labor feita nos 63 anos de vida deste clube. Son 63 anos, eu quero pensar, eu estou aquí, eu sou como un enviado do pasado para que coincida que estou aquí e que espera un futuro moi grande para o Clube Deportivo Arenteiro. Non son máis que eso, alguén que me tocou estar aquí neste momento. Pero son 63 anos onde foron moitos os presidentes, moitas as directivas, moitos os corpos técnicos, moitos xogadores, moitos, todos eles, todos os que tiveron algunha responsabilidade, ata o último utillero, ata o último voluntario, todo mundo síntese de Club Deportivo Arenteiro, síntese, aínda que non foran de aquí, en algúns casos, xente do Carballiño. Eu, personalmente, quixen chamar a todos os que foron presidentes do clube, algúns están aquí, Cesario, está Xan Pinal, está tamén Paco Cachorro, non sei se algún máis o pudo vir hasta aquí, moitos disculpáronse por non vir, porque entendo que isto é algo da historia, estos son 63 anos, non quero pensar que se dé un galardón desta entidade, porque é un galardón que dá o pobo do Carballiño a través dun premio que se fai, que me consta que sempre son moi meditados. Non quero que se pense que foi porque se nos clasificamos para a Copa do Rei, que se subimos ao que antes era a segunda B, que se ganamos por primeira vez a terceira división, é que non ten por que ser por eso. E por último, pero non menos importante, a título póstumo, a Arenteira premia o fotógrafo Héctor Guzmán. O galardón foi recollido por unha emocionada Milagros Fernández, esposa do galardoado. Héctor nunca se imaginaría cando chegou de México recibir este galardón tan representativo da vila do Carballiño e do Ribeiro. Estará enfocándonos desde arriba a cada un de nós, moi feliz e orgulloso de ver o legado que deixou, donde él se sentía un carballiñés máis. E, para rematar, non pensei dar chegado hasta aquí, a miña familia e a todos os amigos, a todos os amigos que fixeron posible por estar aquí e os que por diferente motivo non puderon estar, agradecerlle eternamente sempre o apoio e seguilo mantendo vivo a Héctor. Thank you.
En canto á previsión meteorolóxica para esta fin de semana, as choivas serán as protagonistas, sobre todo de cara á xornada do domingo. O sábado haberá ceos nubrados persistentes durante todo o día, aínda que con menos probabilidade de choiva. As temperaturas manteránse no Carballiño e estarán entre os 3 e 4 graus de mínima e nos 14 ou 11 de máxima. Na capital do Ribeiro haberá máis estabilidade, con menos choiva, e as temperaturas serán de 5 graus de mínima e as máximas rondarán entre os 13 e os 16 grados.